Punto primeiro, ratificación da urxencia da convocatoria. Ben, esta convocatoria plenaria extraordinaria se fai, como se explicou os señores conciliares, os portavoces e conciliares, debido á premura para que surta efectos a 1 de enero de 2017, dado que no seu momento non se tuvo en conta o tema da inhabilitación dos sábados que son inábiles. Sí, portavoz. Gracias, señor alcalde. O artigo 79 do ROF di que as sesións extraordinarias urxentes son as convocadas cando a urxencia do asunto ou asuntos a tratar non permite convocar con antelación mínima. E está claro que a aprobación de unha ordenanza fiscal que mesmo ten un trámite de ser establecido na normativa, pois non é algo extraordinario, non é unha catástrofe, é algo habitual e, polo tanto, este asunto non é urxente, non deberá ser, non? Quero dicir, non se preocupen, non somos todos iguais, nos vamos votar a favor da urxencia do asunto. O BNG non vai prejudicar a veciñanza de tantos, nin vai a furtar ningún debate este pleno, pero se este asunto urxente hoxe, nós non entendemos por que nos apuraron os deberes. 15 días e se trouxo ao pleno de 10 días e non se fixo. Quero dicir, e eu de estar no seu lugar, pois sería francamente honesto, e sería moi honesto pola súa banda explicar por qué estas presas, explicar cais son os acordos que motivan este pleno extraordinario urxente, porque efectivamente, pues, insisto, hai 10 días isto non tiña urxencia, e hoxe sí, e estaría ben que se explique a motivación de fondo, cales son os acordos en base a que responden e como son tomados, non? E dito isto, bueno, xa les digo, nós pois non somos todos iguais, nós vamos votar a favor da urxencia da sesión, mala que non é un asunto de urxencia, é un trámite ordinario de regulación de servicio. ¿Alguna intervención? Sí, portavoz. Bien, nosotros podemos explicar que vamos a votar esta urgencia favorablemente, evidentemente, por un solo objetivo, que es, evidentemente, porque se beneficien los vecinos para el año siguiente fiscal de esta rebaja de 0,47 dentro de ese recibo de IBI de la televisión urbana. Es cierto, como dice el programa nacionalista, no son normales estas prisas, quizás se pudo, quizás no, se debió haber hecho con mayor antelación, sin tener que andar apurando los plazos, independientemente de esa excusa de que los sábados evidentemente son inhábiles, como todos ya sabemos, y nada, reiterar que la urgencia que votamos de manera favorable es para que los vecinos puedan disfrutar de esta reducción del 0,48-0,47 en ese recibo de IBI. Sí, por favor. Sí, simplemente explicar os motivos, creo que se explicaron con suficiencia, pero non vamos a facer aquí en sesión plenaria, non hai ningún motivo oculto, nin que motive esta urxencia. Simplemente, a finais do mes de outubro, se falou con todos os grupos municipais de que se iba a realizar unha serie de xuntanzas para o tema da actualización das ordenanzas fiscais e se había falado naquel momento como data previsible do pleno despois de facer os cálculos de 30 días de exposicións públicas que sería en torno ao 22 de novembro como máis tardar. Ali nin se había percatado a técnica municipal que se había falado, non se había percatado ningún membro do goberno, nin ningún membro do resto dos grupos, tampouco, que non teñen obriga, pero tampouco dixeron, olhe, se o facemos o día 22 non vamos chegar a tempo posto que desde o 1 de outubro os sábados deixan de ser inhábiles. Cando empezamos a entregarlles as propostas aos técnicos para que foran informando antes de ter esa xuntanza que se convocou para o día 7 co resto dos grupos políticos para que presentarlles as propostas do goberno e para recoller as deles, seguíamos falando, xa advertimos de que nos habíamos percatado desto, que a sesión plenaria non podería ser o día 22 e que sería con toda probabilidade o los 14, pero votando ben os cálculos tampouco chegaría o tempo para publicar no boletín oficial da provincia en caso de que se aprobasen estas modificacións propostas. Por lo tanto, o único que se trae aquí é a única proposta que era de carácter de lengua anual
para que, como decía o portavoz do Partido Popular, se vexan favorecidos os vecinos. Non hai ningún motivo ni ninguna outra cousa que motive esta sentencia. Creo que se explicou en dúas ocasións. Ben, ten razón o portavoz nacionalista e tamén o portavoz do Grupo Popular. Evidentemente houve unha serie de cambios, unha serie de, digámoslo, de erros no reconto dos días que eran necesarios. O que se pretendía no seu momento, cando se falou do día 22, é precisamente que servira para aprobar as ordenanzas e ao mesmo tempo de pleno ordinario correspondente ao mes de novembro. A responsabilidade, evidentemente, é do grupo de goberno e así temos que asumila, e eu realmente tamén agradezco por parte dos distintos grupos as súas manifestacións no sentido positivo, independentemente da crítica política que fan con respecto a estas fechas. Señor secretario, que se someta. Sometes a votación o punto primeiro, ratificación da urxencia da convocatoria. Votos a favor? Unanimidade. Punto siguiente. Punto segundo, modificación da ordenanza fiscal número 25, reguladora do imposto de bens inmobles. Os socialistas. Ben, como falamos no punto anterior, o asunto a tratar nesta sesión plenaria, a modificación da ordenanza fiscal número 25, reguladora do imposto sobre bens inmobles, ben motivada esta modificación para baixar o tipo de gravamen dos bens de natureza urbana, que na actualidade está en 0,48%, e baixalo, repito, ao 0,47%. Todo isto para que, por unha banda, os recibos que teñen que pagar as veciñas e os veciños no noso concello varíen o mínimo posible con respecto ao ano 2015 e o 2016, pero tamén é certo que temos que ter en conta que estamos nun proceso de regularización catastral no que se están a comprobar as altas omitidas e datos omitidos ou incorrectos das construccións de natureza urbana, revisión e regularización, de remateriamento de abril do ano 2017, polo que a día de hoxe non somos coñecedores con a exactitude suficiente da cal sería a base liquidable total do noso municipio, tal como informa a Tesoreira Municipal no seu informe que dispoñen todos os grupos. Sería no ano 2017, cando a Diputación elabore ese padrón e cando íbamos a ser coñecedores da base disponible total do municipio. Tamén é coñecido por todos que o Concello vai ter unha disminución na valoración catastral duns 7 millóns de euros debido á nova clasificación catastral dos solos urbanizables sin desenvolver, que pasan de ter categoría urbana a pasar a tributar como solo rústico en tanto en cuanto non se desenvolvan estas urbanizacións. Por lo tanto, non temos os datos definitivos da base liquidable, non se pode facer o cálculo con exactitude. No ano anterior se fixo con exactitude, se veía que do 0,50, pasando do 0,50 ao 0,48, a recadación, sempre cando se fixera o mesmo número de recibos, iba a ser a mesma. Neste caso, se a base imponible total fose non sufrida ningún tipo de variación, ese tipo de gravamen sería o 0,4625, pero, repito, ao ter esta regularización non temos os datos exactos para saber que tipo de gravamen deberíamos aplicar, polo tanto, se propón o 0,47%. Entendemos que con ese gravamen os recibos, no caso de que se vexan incrementados, será mínimamente, e en caso de que a base liquidable total do Concello xa disminuye en 7 millóns de euros, pero se esta regularización fai que tamén disminuya algo, non se verán afectados os ingresos municipais para poder así cumprir coa regla de gasto. E a segunda modificación que se propón é gravar as vivendas baleiras desocupadas con un 50% sobre a cota líquida do imposto. Nun primeiro momento, tiñamos a intención de facerlo só as vivendas propiedades das entidades bancarias,
a intervención municipal no seu informe 22 día 8, onde manifesto que non se pode discriminar aos propietarios. Ademais, o Bloque Nacionalista Galego tamén nos fixo esta proposta, a igual que Betanzos Novo, e vendo as dúas achegas destes dous grupos, creo que Betanzos en Común tamén o había feito na anualidade anterior, e obviamente, tendo en conta o manifestado por intervención municipal, se modificou a proposta e vai englobar todas as vivendas que estexan desocupadas de forma habitual. A maiores, xa para rematar, incidir en que se continúan as bonificacións establecidas en función das familias numerosas e do valor catastral dos bens inmobles, e a bonificación establecida para aqueles edificacións que teñan instalados sistemas de aproveitamento enerxético. Recordar que en comisión o Partido Popular pediu que o punto primeiro se votase por separado, é dicir, que por unha banda se vote a reducción do tipo de gravamen do 0,48 0,47 e que por outra banda se vote o recargo do 50% sobre a cota líquida das vivendas desocupadas, e aceptamos esa proposta e así o imos a someter a votación. Portavoz de Betanzos en Común. Gracias, señor alcalde. Bueno, non se descuento, xa comentou o que iba a comentar eu, que nós tamén propuxéramos ese gravamen ás vivendas que estuveran baleiras. Bueno, vemos moi favorable que se inclúa, xa que nos incluiu no anterior, que se inclúa nesta. Non vou entrar a valorar moito o feito da rebaixa, porque evidentemente no tema dos impostos é fácil, entre comillas, facer demagoxia, non me refiro ao portavoz, no sentido de que hai que rebaixalos, e que os impostos teñen que ser os que teñen que ser, e debe de pagar máis que máis ten, e neste caso sobre bens inmobles, evidentemente, salvo determinados detalles, non vemos mal a rebaixa, pero tampouco vamos facer unha valoración positiva da subida ou baixada, vémola ben, razonable, votaremos favorablemente. Portavoz nacionalista. Gracias, señor alcalde, na proposta que nos presenta. Hoxe propone rebaixar o IBI urbana do 0,48 ao 0,47 para compensar os efectos do catastrazo imposto polo goberno español do PP. Isto é que o Concello dá un xeito recade menos para que o goberno español recade máis a costa da veciñanza por incrementar o valor catastral das nosas vivendas. O catastrazo que criticaron no seu día, imposto polo goberno do PP, que criticaron pola medida, e o que agora o PSOE acaba de entregar en bandexa ao poder novamente, un tanto desacougante e fora de lugar, cousas veredes que dicía o Quijote. Nos, desde o BNG non temos nada que obxectar en facerlle máis verdadeira crise a veciñanza. De feito, moi ao contrario, pois aledámonos, porque vimos defendendo precisamente medidas deste calibre alternativas neste pleno a prol da maioría social e contra os recortes impostos polo goberno do Estado dese PP que o PSOE reinstalou no poder, non? Mas, honestamente, creemos que iso, aliviar os efectos da crise para a maioría da veciñanza, non se acaba só anunciando unha tímida baixada de impostos, e voume explicar un exemplo que creo que é máis práctico. Esta rebaixa do IBI que hoxe debatemos supón, na realidade, que un piso normal, un piso de uns 120.000 euros de valor de mercado, 60.000 de valor catastral, verá reducido o recibo da contribución 12 euros ao ano, de 576, o tipo do pasado ano, a uns 564 deste ano. E unha vivenda de 48.000 euros de valor catastral na que viva unha familia numerosa, estou facendo exemplo con as bonificacións que temos previstas, supoño que me siguen, tan só verá reducido o recibo do IBI en algo menos de 2 euros, 3 aínda non, se é unha vivenda de valor catastral igual ou superior aos 48.000 euros cun céntimo, que son os supostos, insisto, que temos previstos como bonificación. Nós non diremos que non está ben, como se di coloquialmente, pois menos dá a pedra, non? Pero, efectivamente, o valor desta medida, un impacto real nas economías da nosa veciñanza, nos petos, pois é máis con carácter máis simbólico que real.
e resultou propagandísticamente, eso sí que é certo. E insisto, nós non temos nada en contra de aliviar o custo da crise na nosa veciñanza, mas sinceramente esta medida por si mesma nos parece un tanto insuficiente. E nós fixemos varias propostas para facer algo máis xusto este imposto, o IBI, a contribución, este ano e o ano pasado. Si, por exemplo, propuxemos bonificar o IBI aos edificios dedicados ao sector primario, aos dedicados á actividade agrogandeira, entendemos que é unha medida de apoio aos poucos produtores profesionais que poidan quedar no noso concello, sean de hortas, sean de viñedos ou de outros produtos, e é un xesto de apoio coa crise que atravesa o sector. E entendemos que se outros concellos da comarca puderon implantar sen problema, pois as betanceiras non somos nin máis nin menos que ninguén, e tamén estaríamos en condicións de facer. De feito, isto veu en forma de moción o pasado mes de abril, por la nosa banda, e aprobouse. Pero claro, ven a contra, non? A outra cara da moeda, para poder bonificar impostos, hai que compensar de algún xeito o que se deixaría de ingresar. E nós propuxemos compensalo co gravame a segunda e as sucesivas vivendas baleiras, como recolle finalmente a proposta. Xa fixeramos o pasado ano sen éxito, e vostedes, señores e señores do PSOE, non acabamos de acabar de entender por qué, propoñen cobrarlo tan só a banca como se a especulación fora unha actividade coutada tan só as entidades financeiras, e advertindo de antemán, que é o que foi que máis non se colocou, que non pensan cobralo até que haxa unha reforma legal no Estado. Que digo, por lo que entendo e por lo que entendemos no BNG, cando se aproba unha norma é para facer cumplila, se se fai un tributo, será para cobralo, non por decirlo gráficamente, para publicalo no BOP, coller a publicación, metelo nun marco e poñelo bonito no museo para mirar para ela. Unha norma hai que cumplirla. Se non se vai a cumplir, pois non se aproba, non? E a nós isto nos ofende de algún xeito, porque sobre todo é injusto, ou entendemos que é injusto. Quen ten unha segunda vivenda, baleira, desocupada, pois ten unha situación económica relativamente desafogada que fai que non precise desa renta para vivir. E entón, nós o xusto entendemos, en termos de justiza social, desde unha óptica de escala, que os animais que máis ten, para axudar a que en menos tempos poida ter servicios. E entendemos que este recargo é legal, xa deixamos no pasado tamén, é legal e é posible cobralo xa antes de ter en vigor esta ordenanza, porque o Instituto Nacional de Estatística do Estado Español ten unha definición regulamentaria de vivenda baleira desocupada, que é a que estando disponible para venda ao lugar está baleira, sin habitantes, ou simplemente unha vivenda abandonada, que un pouco colle esta ordenanza hoxe en día. Nós entendemos que esta medida, executando, obviamente, permitirá reducir de alguna maneira o 26% prácticamente de vivenda desocupada que ten o noso concello. Non hai que insistir que boa parte dela está no casco histórico, por lo tanto, indirectamente, pois tamén axudaría moi timidamente a falar das medidas, pero axudaría tamén a poñer a andar o casco histórico. E entendemos que é un recargo, ademais, que non só busca unha finalidade recaudatoria, senón que está ligada precisamente á función social da propiedade, a potenciar, xa dicía antes, o alugueiro de vivendas residenciais desocupadas e, en definitiva, fomentando o acceso a vivenda digna. E por eso insistimos precisamente en que, de aprobármoslo hoxe, que xa anticipo o voto favorable do BNG a esta ordenanza, insisto en introducila e insistimos en cobrarlo. E nese sentido, propoñíamos tamén, non é de agora, ben do 2012, cobrarle a contribución a todas as propiedades da Igrexa Católica que non son bens patrimoniais, bens, edificios docentes ou suxetas ao concordazo coa Santa Sé. En maio do 12, trouxemos unha moción pedindo isto mesmo, e cos cálculos feitos naquela altura eran en torno a, non chegaban, pero andaban en torno aos 15.000 euros máis de recaudación. Naquela altura vostedes dixeron que era ilegal cobrar de IBI a Igrexa, mantiveron esa postura ao ano seguinte cando preguntamos se tiñan pensado cobrarla unha vez que a Xustiza lle dera razón ao Concello de Allariz en cobrarlle a Igrexa Católica esta contribución, e mantiveron a postura. E agora, malia que non aparece nas sucesivas contas xerais, pois ese incremento na recaudación do IBI, pois din que xa se lle viña cobrando todo este tempo. Entón, claro,
A miña pregunta é cando nos mentiron, no 12, no 15, antonte, porque non queda nada claro, e en todo caso creo que un puntiño de honestidade, agora sobre todo que até o Papa di que os estados deben ser laicos, o poder público debe ser laico, pois non estaría de todo mal. Entón, recapitulando e rematando, a nosa proposta que traen parecenos ben intencionada, un tanto improvisada, ben as presas de última hora, que xa falamos hai un pedazo, se aparta por completo, por certo, da proposta original sobre o IBI que nos pasaron a pasada semana, o día 2, e digo que é improvisada porque, de feito, cando elaboraron o plan económico financiero non prevían unha rebaixa na recadación do IBI no ano vindeiro. A isto se refire a intervención no seu informe, entendo que todos o limos, non vou a redundar. Entón, nós xa dicíamos, cando se aprobou aquel plan económico financiero, que partía de unhas premisas, cando menos non axustadas á realidade, agora nos tememos que ano que ven vai vir outro plan económico financiero máis potente ante esta outra rebaixa na recadación do IBI, si siguen os números como estiveron ante este ano. Pero claro, se a política vai seguir sendo cargar a pelota o exercicio seguinte, e o ano que ven xa veremos que pasas, ou a quen veña detrás, pois non sabemos a incidencia de todo isto que estou a contar, non? E eu non me gustaría que malinterpretaran o posicionamento do BNG. A proposta que trae parece-nos que apunta cara a esa tributación xusta e progresiva que defendemos, pero creemos que se queda un pouquinho tímida, que se podría un pouco máis. E propoñemos unha emenda de engadido elaborada ás presas, entendendo que o resto da ordenanza fiscal, pois obviamente vamos a cumprir desde que entre en vigor, non? Non para agardar a aprobala e publicala e marcala, que dicía antes. Porque, claro, se trae os problemas maiores que é incumprir a mantenta normativa que se aproba. E algunha sentencia por aí tuvamos. Entón, se me permite, o señor alcalde, distribuo a emenda que traemos. A ver, é moi simple e é referida. É relativa ao punto da exención ás construcións agrarias e, honestamente, é un burdo plaxio da ordenanza que, nese sentido, aprobou o Zorreiros, o Cesuras, aquí ao lado este día. Supón, bueno, leo casi, establecer bonificación do 95% de cota íntegra do imposto para os inmóveis nos que estén ubicadas únicamente construcións nas que se desenvolvan total e exclusivamente actividades agrarias ou gandeiras pertencentes ao sector primario. A bonificación só beneficiará a profesionais en activo do sector primario que desenvolvan actividades agrarias ou gandeiras e as persoas pensionistas do réxime especial agrario. O pleno da corporación corresponderá a declaración de especial interese ou utilidade municipal previa solicitud dos suxeitos pasivos, debendo contar co voto favorable da maioría simple dos membros da corporación. As bonificacións terán carácter rogado, surtirán efectos desde o período impositivo seguinte ao da súa declaración de especial interese ou utilidade municipal, debendo ser solicitadas polo suxeito pasivo, aportando unha serie de documentación que demostre que se dedica á actividade agraria a propiedade súa, que non vou a ler, que é cuestión regulamentar, e que o Concello, obviamente, realizará cantas comprobacións poida e queira para verificar a veracidade deses datos. Con isto, o problema do censo que explicaban destas propiedades quedaría diluído, é rogada e ao ano seguinte se poden facer todas as comprobacións, ten que pasar por pleno cos respectivos informes e se saltaría ese impedimento de esperar polo catastro un ano. A proposta o que busca é mellorar esta ordenanza nesa liña progresividade e de xustiza social que viñamos dicindo. Nós entendemos que lógico que non pode que pague máis para poder bonificar a quen menos ten e un xesto de axuda ao sector primario no noso Concello. Entendemos que tamén o xusto é que a Igrexa contribúa como calquera, non máis nem menos, e pedimos que os teñan en conta. E xa digo, para rematar, aceptese ou non este engadido ás presas como todo este pleno, pois o noso voto é favorable porque entendemos que aínda timidamente se avanza na dirección que nos entendemos ten que ir a realizar do Concello. Portavoz de Tanzos. Bueno, Betanzos Novo fixo unhas propostas que fixo chegar a todos os grupos na comisión correspondente. Eran tres en concreto, ¿no? Reducir o tipo de gravame, bonificar as familias en función da súa capacidade económica e
o recargo aplicable ás vivendas básicas. Das tres que se produxeron, dúas se recollen agora polo goberno na proposta que se presenta a este pleno. En canto ao tipo a reducción do tipo de gravamen, bueno, nós entendemos que nunha situación de crise económica grave que afecta a maioría social, e ante un imposto que non distingue, non diferencia na capacidade económica dos contribuintes, se trata a todos por igual, con independencia da súa capacidade económica, pois se produciría un efecto moi prexudicial para a maioría social dos betanceiros no caso de que, como consecuencia dos distintos catastrazos que se veñen levando a cabo, que o que fan é, en definitiva, para entendernos, en Román Paladino, incrementar a base imponible do imposto, pois nos fai, que xa nos fixo, que o ano pasado, neste mesmo pleno, pois reducira o tipo impositivo para manter máis ou menos aproximadamente a mesma cuota tributaria, pois se rebaixou de 0,50 a 0,48 o tipo de gravamen, e agora se propón rebaixar do 0,48 ao 0,47. Neste caso, con máis dúbidas, porque aquel catastrazo inicial se veñen producindo outras variacións no último ano que non sabemos as consecuencias reales que van a ter. Como, por exemplo, que xa se mencionou aquí polo Grupo Socialista, pois esas 7 millóns de euros na base de reducción da base imponible como consecuencia de que o solo urbanizable sen ordenación detallada pasa agora a tributar como solo rústico. Non ten unhas consecuencias moi grandes porque estaríamos falando dunha reducción aplicando o tipo de 0,48, pois estaríamos falando dunha reducción de menos de 30.000 euros ou 30 e pico mil euros. Ben, entón, nós estamos de acordo con que se reduza. Posiblemente había que reducilo algo máis, pero, bueno, entendemos que non hai datos suficientes para valorar a incidencia real na recaudación deste imposto. O noso voto, entonces, é favorable a esta proposta. A segunda modificación, que tamén está recollida casi literalmente, é a de reducir a recarga ás vivendas do 50% da cuota líquida do imposto no caso, no suposto, de inmobles de uso residencial que se encontren baleiros desocupados sen uso permanentemente. Isto vai en función da política de vivenda que nos defendimos, do plan de vivenda que non chegou a aprobarse neste pleno, pero sí que propuxemos no seu día, o ano pasado, a súa elaboración. Bueno, pois unha das medidas que se contemplaría nese plan de vivenda era precisamente poñer en valor, poñer en uso o inmenso parque residencial que está desocupado en Betanzos, que é máis do 25-26% do total de vivendas existentes, moi por riba do número de vivendas baleiras que hai no noso contorno, na provincia, na maioría dos casos da nosa provincia. Que, por lo tanto, esta, xunto con outras medidas, obviamente, esta sola non bastaría, axudaría, contribuiría moito a poñer no mercado máis vivendas baleiras. Por tanto, estamos tamén a favor desta proposta. A terceira proposta, que non chegou a... non vexo que o goberno non a incorpora a esta proposta, sería a bonificación de entre o 20% e o 90% da cuota do imposto a aquelas persoas que ostenten a condición de titulares de familia numerosa en función da súa capacidade económica. Para iso teríamos en conta a renda neta da unidade familiar dividida polo número de membros según sexa ou non inferior á renda ao IPREN, ao famoso IPREN, que se utiliza para outras cosas sociais. Entenderíamos que isto introduciría, polo menos no caso das familias numerosas, un factor de progresividade, de xustiza, de equidade nun imposto que entendemos que non ten en conta a capacidade económica das persoas. Por lo menos, estas tres propostas que nos fixemos entendemos que están amparadas na legislación vixente, no texto refundido da Lei de Facendas Locais, e non terían problemas de legalidade. Poderíamos aceptar calquera reaxuste, pero entendemos que calquera das tres son perfectamente viables xurídicamente. Só se aceptaron dúas das tres. En canto á proposta que se nos fai agora aquí na moción de modificación, ou a emenda que se nos presenta aquí, xa viña tamén aquí
tratado de outra maneira na proposta inicial que presentou o Goberno, aínda que non sabemos por que razón se retirou. Entón, nos estábamos de acordo xa con ela no momento que se presentou, non presentamos ninguna excepción e tampouco presentamos ninguna excepción a esta proposta. Portavoz. Gracias, señor alcalde. Bien. Empezando por la primera modificación, que es esa rebaja del 0,48 al 0,47, evidentemente desde el Partido Popular queremos continuar con esa reducción del gravamen de este tipo de coeficiente, basándolo en esta ocasión para el siguiente ejercicio del 0,48 al 0,47, ya que el año pasado pues, se había conseguido también, una propuesta también del Partido Popular, reducirlo del 0,40 al 0,48. Es cierto que ya desde el Partido Popular, ya en diciembre de 2014, se había traído esa propuesta para ir reduciendo este tipo de coeficiente, para ir compensando en la medida de lo posible ese incremento que viene dado por la ponencia de valores que no impuso el PP, como hoy, la ponencia de valores que viene dada del año de finales del 2007, y creo recordar que quien gobernaba en aquel momento en Madrid era el Partido Socialista, incluso apoyado por el bloque nacionalista en muchos asuntos económicos, con lo cual lo que se trataba desde un inicio, como decía, en diciembre de 2014 se presenta esa iniciativa. Es cierto que no entra porque los plazos no lo permitían para ese ejercicio fiscal de 2015, y en el 2015 no solo llevamos evidentemente en nuestro programa electoral continuar o intentar de nuevo esa rebaja del IBI, sino que al entrar de nuevo en este mandato lo volvimos a traer como iniciativa a este pleno y así lo aprobó para llevar a cabo esa rebaja del 0,50 al 0,48. De ahí esa continuidad por parte del Grupo Popular, igual que otros grupos que también se lo propusieron en la comisión del lunes pasado, de seguir con esta rebaja del coeficiente del gravamen que se titulará municipal para compensar, como dije, en la medida de lo posible ese incremento que viene dado por la ponencia de valores. Desde luego, para nosotros era una propuesta fundamental y, de hecho, pues, agradecemos, igual que agradecen el resto de grupos, que haya este voto favorable en este sentido. Con respecto a la segunda modificación que se nos propone dentro de la ordenanza número 25 y por la cual, y por ello, solicitamos a la comisión que hace un momento pues, solicitamos votarla por separado, a nosotros, y lo que se nos planteaba aquí desde el Grupo Municipal del Partido Popular, tenemos que manifestar que no estamos de acuerdo ni con el fondo de esta modificación ni con la forma. Es más, nos sorprende incluso por parte del Gobierno Municipal que puedan aceptar este incremento del 50% de recargo sobre el recibo del IBI en todas aquellas viviendas que se encuentren vacías, más que nada porque tanto el señor concejal de Hacienda como también, imagino, el señor alcalde son conscientes, porque así lo manifestaron, creo que incluso el año pasado, cuando se planteó esto, son conscientes de que es una aplicación que es imposible. Saben que se necesita un reglamento estatal para poder llevar a cabo la aplicación de esta ordenanza. Lamentamos, de verdad, que se ubiquen en este ámbito de la imagen, de lo teórico, y no de todo lo contrario, que es lo práctico, como puede suceder con esa rebaja del 0,48 al 0,47, que sí se va a ver esa realidad en el recibo de muchos vecinos de Betanzos, en ese recibo de naturaleza urbana. Desde luego nos parece una medida exclusivamente de cara a la galería y que no tiene traducción alguna, porque además, como decía, ustedes saben que existe una jurisprudencia al respecto de la imposibilidad, como he mencionado anteriormente, de aplicar este recargo. Porque de la misma manera que ustedes lo saben, nosotros consideramos además que existen serias dificultades para definir lo que se entiende por vivienda vacía, es decir, que sin aplicación práctica solo y exclusivamente va a servir para que el gobierno municipal diga que está en contra de una especie de especulación urbanística. Y es una simplificación pensar que acabar con este tipo de especulación, escoger y aplicar un recargo del IBI sobre viviendas vacías de uso residencial de carácter permanente y desde luego sin tener un reglamento, como decía al inicio de la intervención, de titularidad estatal que así lo permita o así lo defina. Creemos además que el contexto socioeconómico en el que nos encontramos no es precisamente el mejor de ellos para establecer este tipo de recargos en el impuesto de bienes inmuebles de nuestros vecinos. Nuestra postura, obviamente, como así lo fue también en el ejercicio pasado, cuando se trató este tema en una comisión para las propuestas ordenadas, va a ser el mismo que en aquel momento. Ha de ser una postura contraria a la inclusión de esta medida en nuestras ordenanzas, por una parte, como manifesté, porque su aplicación es totalmente inviable, mientras tanto no exista una regulación de carácter estatal que así lo permita, y por otro lado, porque ni vemos la definición de esa vivienda vacía, ni, como mencioné, creamos que sea el contexto más recomendable para aplicar este tipo de recargo, además de, evidentemente, lo que hacía mención también desde el informe de intervención municipal.
Con respecto a la enmienda que nos plantea el bloque nacionalista, que era sobre establecer una bonificación del 95%, si no mal recuerdo, y creo que el Partido Socialista es consciente, porque creo que hasta lo hablamos, me parece, en la comisión, la pasada comisión, había una moción, precisamente, que el Partido Popular había traído aquí para aprobar esta bonificación del 95% y que, si no recuerdo mal, creo que había salido aprobada. Yo creo que se tocó este tema en la comisión del lunes pasado y se habló de que esa bonificación que sí se llevaría a cabo. Yo entendí que sí que se llevaría a cabo esta bonificación, pero que evidentemente lo que urgía era estas modificaciones de hoy, dado que eran de vengo anual y esa urgencia para entrar en plazo y poder llevarlas a cabo para el siguiente ejercicio. Que conste que ya nos lo corroborará ahora aquí el Partido Socialista, pero entiendo que esta bonificación sí va a ser aceptada. Por lo que habíamos contado, yo creo que ayer se trató, se habló de este tema, el lunes, perdón, se habló de este tema en la comisión. De momento nada más y muchas gracias. Ben, empezando polo final, o tema da bonificación ás entidades, as propiedades agrarias e gandeiras. Iba dentro da proposta incluso do grupo municipal que se entregou para ter na xuntanza do día 7 e ali se falou en base ao informe da Tesorería Municipal que, aparte de declarar o Concello de interese social e económico ou de fomento de emprego para poder dar este tipo de bonificacións, recomenda que se teña a relación das referencias catastrais afectadas para poder aplicar. Agora presenta o BNG unha proposta de que se paga de forma rogada, sin facer esa relación de referencias catastrais, pero como ben é coñecido por todos, calquer modificación que se traia na ordenanza ten que levar un informe económico. O informe emitido pola intervención municipal non recolle nada respecto a este tipo de bonificación, pero tamén manifestei o luns, como acaba de decir o portavoz do Grupo Popular, que estamos de acordo en esta bonificación ás explotacións agrarias e gandeiras, posto que o repetimos na nosa proposta, e ali se quedou que unha vez que tiveramos esas referencias catastrais no mes de febreiro, en marzo, que cando estimamos que vamos a ter, que se vai a modificar o texto para que entre en vigor a bonificación. Incluso falou de tantos novos de modificar a bonificación das familias numerosas e será nese momento, no mes de febreiro, marzo, cando o tratemos no seu conxunto. Si decidimos nese momento que a bonificación, en vez de decretar o pleno a relación de referencias catastrais beneficiadas que se hagan de forma rogada, se o informe é favorable, pois válenos calquera das dúas fórmulas, pero se no informe non podemos aceptar esta proposta. Co cual, estamos de acordo en modificar, o vamos a facer, volvo a manifestar que a intención do goberno local é levala a cabo cando teñamos esos datos, co cual sigue o compromiso en vigor de que se vai establecer ese tipo de bonificacións e cando teñamos todos os datos. Relativa á manifestación, creo que foi o Grupo Nacionalista que falaba de que polo tema da regla de gasto, que se perseguía unha rebaixa na recadación, o que se persegue non unha rebaixa na recadación, porque, como ben sabemos todos, aumenta a ponencia de valores. Como explicaba tamén o Grupo Popular, o que se persegue é que a recadación se manteña plana, é dicir, que se recada o mesmo que se recadou no 2016 ou no 2015, non que se rebaixe a recadación. Sobre o asunto da Igrexa, se falaba dunha moción do ano 2012. Quero recordar que o Grupo Socialista naquele momento votara en contra do que se pedía na moción, pero deixaba ben claro que se suscribía ao concordato. O concordato Estado-Iglesia e o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, que no seu artigo 62.2 di claramente que propiedades están exentas de tributar e que son realmente as que o Concello ten a exención concedida mediante a Diputación, que é que ten delegada a recadación deste tributo. E xa o ano pasado se informou que, segundo ese artigo 62.1, as exencións que recollía o artigo 4º do concordato eran 11
11 propiedades da Iglesia que estaban exentas, que eran os templos ou as capillas, a residencia de sacerdotes, etc., etc., o sea, o que di o concordato e o que di a legislación, e que había, ademais, tamén unha propiedade máis dunha asociación confesional legal, tamén con dereito ao culto, de 12 propiedades están exentas, e o resto das propiedades da Iglesia tributan como de calquera veciño. Ademais, hai outras 12 propiedades, non da Iglesia, sino de diversas entidades que teñen a exención tamén, a exención que ven definida no texto refundido da Lei das Reguladoras das Facendas Locais, exencións do Estado, que aplica a Diputación como entidade delegada na recadación deste tributo, que son as exencións que recolle o artigo 15 do Real Decreto 49/2002, que son as entidades educativas e asistenciais sin fins lucrativos, que son 12 bens inmobles dentro do Concello. É dicir, que aquí non tributa única e exclusivamente o que recolle a legislación, tanto o Real Decreto 49/2002 ou o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. O Concello non mudou. Aquel ano 2012 defendíamos o que seguimos defendendo agora, que só se lle cobra o IBI ao que recolle o concordato, o que recolle o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais e, por terceira vez, relativo ao artigo 49, o artigo 15 do Real Decreto 49/2002. Por lo tanto, na primeira intervención non fixen referencia ao que íbamos a aprobar, entón vou ler segundo os acordos que se someten a votación, que sería, primeiro, aprobar as modificacións da ordenanza fiscal número 25, reguladora do imposto de bens inmobles, que consiste en punto 1A, a reducción do gravame para os bens de natureza urbana do 0,48% ao 0,48%, un B, a regulación do recargo previsto no artigo 72.4 do texto refundido da Lei de Facendas Locais sobre inmobles de uso residencial que se encontren desocupados con carácter permanente nos termos que se chegan con esta proposta, xúntase como anexo o novo texto da ordenanza fiscal número 25, reguladora de impostos sobre bens inmobles. A ordenanza fiscal entrará en vigor unha vez levado a cabo o trámite de exposición pública aprobada definitivamente. Segundo, dar o expediente de tributación e publicidade perspectiva mediante a súa exposición ao boleto de dictos deste Concello nun diario de maio de difusión no boletín oficial da provincia por plazo de 30 días hábiles, dentro dos que os interesados poderán examinalo e formular as reclamacións que consideren oportunas. Terceiro, considerar, no suposto de que non se presentaren reclamacións ao expediente no prazo anteriormente citado, que o acordo é definitivo, en base ao artigo 17.3 do Real Decreto Legislativo do 2004 do 5 de marzo, polo que se aprobou o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, e cuarto e último, facultar ao señor alcalde presidente para suscribir os documentos relacionados con este asunto. Portavoz del Estado, señor. Portavoz nacionalista. Gracias, alcalde. Eu creo que non entendeu cando, na primeira intervención, cando facía referencia ao plan económico financeiro para dicir que a proposta ben improvisada era única e exclusivamente a dicir que non se prevía unha eventual contracción, rebaixa dos ingresos do IBI nese plan durante o exercicio do ano que ven. Non porque nos dixéramos, e viramos ben ou mal, que haxa unha rebaixa na tributación por este imposto. E 3 veces dixen, e está aquí a intervención, como me tuveron que preparar mentre estábamos nesa maratona na Xunta de Portavoces, paso ao secretario para que a lea, non ten problema ningún, 3 veces dixen que nos víamos ben aliviar os efectos da crise e do catastrazo na nosa veciñanza, por simbólicos que fosen na economía de cada persoa concreta. Así que non sei onde saca que o bloque pon un grito no ceo, porque vai haber unha diminución nos ingresos, de feito, nós propomos outras vías para compensarlos, incluso. E isto vou. No web da Diputación, que non fai nadie do bloque, xa aviso. Hai un listado, unha páxina específica, cun listado por concellos, con todas as bonificacións que prevén as ordenanzas fiscais de cada un dos concellos en materia de IBI. Ben, hai varios concellos que desde que en abril se aproba unha moción como a que trouxe o BNG a este concello, adaptaron a ordenanza do IBI sin plenos extraordinarios urgentes a última hora, dito sea de paso,
para executar ese acordo. Quero dicir, desde abril até aquí non tuveron tempo máis que de sobra para mirar, como fixeron outros concellos, como executar eses acordos que vostedes apoian. Porque deconstrúo o argumento e lle dou volta. Non lles parece que se apoian os acordos será para os cumplir e non lles parece honesto coa veciñanza que se non teñen pensado facer as cousas pois non apoiadas, por un motivo e son moi libres e é moi legítimo que non estén de acordo con todas as propostas que se bloquean, mas unha vez que se aproba unha proposta e en abril, estamos en novembro, houve tempo máis que de sobra para mirar. E na proposta que traemos, que despois de dar moitas voltas localizaron varios compañeiros esta tarde aquí ao lado, Moza Cesuras, cruzando o río Pequeno, fomos ben longe para buscarla e estaba ao lado, non fai falta, informada obviamente polos seus técnicos, non fai falta listado ningún ao que vostedes aferra porque é rogada a petición desa exención. Só fai falta vontade política de facelo. E repito, sexan honestos. Se votan a favor de algo, cúmpreno, e se non, voten en contra. E tal, amigos, oiga, que non temos que estar de acordo. Se non, vostedes estarían no BNG ou no PSOE. É así de simple. E eu, polo PSOE non vou, e menos despois de investir a Rajoy, evidentemente, como comprenderán. Despois, nós, cando e aplaudimos que incluíran o tema de cobrar o IBI a segunda vivenda baleira, era por unha cuestión, xa dixo na primeira intervención, unha cuestión de, entendemos que de xustiza social e para garantir o direito a unha vivenda digna. E aparte, por reducir de algún xeito ese 26% de vivenda baleira que temos en Betanzos. E non hai ningún problema en cobrala, feito concellos que o cobran, e se non, pois a mí me gustaría que me explicaran se non se vai a aprobar, o sea, se se vai a aprobar e non se vai a cumplir, por que se aproba? Que foi o que nos insinuaron na xuntanza esta que tivemos sobre as ordenanzas, creo que hai 2 días xa me perdo. Entón, para nós non é normal, nin lógico, nin ten sentido que vostedes, que lle lo suxeriu, que nos apoia, decidan facer política con xestos até certo punto enganosos, de facerlle creer a veciñanza que se vai cobrar máis a quen ten a vivenda parada, cando, sotoboche, en comisión, cerrados nunha sala do liceo, xa vexen que non vai ser tal, non? Que non o pensan facer. Porque aparte de ser unha cuestión que desde o noso punto de vista é deplorable éticamente, insisto, apuntaba na primeira intervención, aprobar unha normativa para non cumplila ten un nome. Incumplir unha normativa aprobada e en vigor a mantenta ten un nome, chamase prevaricación. Supoño que o saben. Entón, nós apoiamos esta modificación convencidos de que é positiva, mas pedimos que non lle enganen a xente, que se non van a aplicala, se non van a cobrar este recargo polas vivendas baleiras, que non aproben, que non tiren o punto. E que se xa aproba, a inversa do argumento, que sexa con todas as consecuencias. E por certo, en este caso concreto, hai un informe negativo da intervención sobre este punto, do que fan caso omiso. De principio a fin, ademais. De pé a pá. Digo, porque, claro, os informes e as leis, ao final, impiden facer esas cousas que vostedes non teñen pensado facer, e non son impedimento, outras veces non. Non se pode cubrir a foguete o problema que hai na escola infantil municipal, pero se pode contratar o patrón da embarcación municipal, etc. etc. Entón, claro, cando lles convén, poden ser ignorados sin ningún problema, e cando, para facer propaganda, e cando non, reconocerá que é un tanto incoherente e desacougante, incluso, non? E despois, no ano 2012, remato coa Igrexa Católica e entidades vinculadas, no ano 12, non hai tanto, vostedes dixeron que era ilegal. A moción do bloque pedía cobrar por todas as propiedades que non estuveran cobertas polo concordato. E que non foran, obviamente, por edificios de valor bens de interese cultural ou edificios docentes. Daquela era ilegal. Hoxe din que se está cobrando con total normalidade desde sempre. Bueno, cando me temo? Naquela altura, puedo cobrar. E eu teño que reiterar a pregunta, porque eu me temo que no fondo a cuestión é que sigue exactamente igual que estaba naquela altura. Reconocelo implicaría ter que darlle a razón
a oposición, ou parecer que a oposición siga dando a matraca con un tema que nós entendemos que é de xustiza, e vamos, que os antecedentes son que sempre que hai algo que non lles leva a idea, pois din sempre eso, como que xa se está facendo todo, canto se lles pide, cando en realidade sair a rúa e ver que non é así, non? Entón, concluindo, desde o BNG queremos deixar claro que apoiamos a proposta de reducción do IBI, aceitese ou non a chega que fixemos a foguete, porque foi cando podemos documentar, insisto, pensando que é o millor para os veciños e veciñas de Betanzos, aínda que non sexa o óptimo, que nós creemos que se podía ir máis alá, e xa o dixen. Malia que poida haber esa merma nos ingresos e malia que a interventora informe negativamente, como xa dixen. E apoiámoslo, porque entendemos que efectivamente a nosa veciñanza xa está a padecer e pagando abondo platos rotos dos bancos e das grandes corporacións, e remate por onde empezaba. Entendemos que é un pasín tímido, que se pode máis alá, positivo, e vamos a darlle o noso apoio. Eso sí, non podo deixar de pasar a ocasión agradecer que tiveran desta volta presentes algunhas das achegas que fixo o Bloque Nacionalista Galego e pedirlle que reconsideren a admisión desta última que puidamos pechar sobre o reloxo. Mas nada, Pero todos de Betanzos, non? Moi brevemente, porque non nos apoiamos as dúas propostas que nos trae hoxe o Goberno Municipal de reducir o tipo impositivo do 0,48 ao 0,47 e de un recargo ás vivendas baleiras que se puso. Un rogo que estas modificacións á ordenanza 25 se apliquen efectivamente, realmente, dentro da legalidade vigente, como non pode ser de outra maneira, e, terceiro, rogarlles que, o máis brevemente posible que se poida, volvamos a reconsiderar outra vez, a darlle outra volta a esta ordenanza de imposto de bens inmobles, que é a máis polémica de todas, pero que creo que todos estamos de acordo que manifestamente é moi mellorable, e hai dúas propostas que non van a seguir adiante neste pleno, pero que creo que, como esta ou outras redaccións, poden salir adiante máis pronto que foi. Mais nada. Portavoz popular. Gracias, señor alcalde. Ben, como decía o portavoz socialista, evidentemente, intención vamos por el gobierno municipal de hacerse rebaja del IBI, pues igual claramente no la tenía, ¿no? Por función de lo que vimos en el informe, que en ese plan económico financiero no se introdujo este posible dato es claramente un reflejo de que no había esa intención de reducir por parte del gobierno municipal el gravamen del impuesto de bienes inmuebles de naturaleza urbana. De hecho, hace mención, como decía el portavoz nacionalista, hace mención en ello en el informe de intervención, igual que también refleja o manifiesta que de todas formas habrá que hacerlo constar en la redacción o en el proyecto de los nuevos forzamentos que esperemos pues, que estarán ya en ello por parte del gobierno municipal. Nosotros sí que, al contrario del gobierno municipal, continuamos con esa política, como dije desde la primera intervención, de rebajar ese IBI para compensar esa medida, esa ponencia de valores que contaba en la primera intervención. Y más que nada porque pudimos ver los datos de orden contagiado, de las diferencias divergentes que hubo entre los dos ejercicios, tampoco no fue una caída brusca en lo que respecta a la recaudación. Estábamos hablando, eran en un ejercicio 2.268.000 euros contra 2.250.000 euros en el último que arrojaron nuestras cuentas, como fue alguna caída muy poco considerable, 18.000 euros, incluso se hablaba en la comisión de que esos 18.000 euros podrían ser incluso pues, debido a cambio de titularidades, de domicilios o de algún tema de impago, con lo cual se ve que sí que sirve esa compensación, rebajando este IBI, y por otra parte no deja de manera muy considerable de recaudar el ayuntamiento. Lo que sí que nos extraña por parte del gobierno municipal es que pues, hoy aquí sí que vaya a aprobar ese recargo del 50%. Nos extraña porque esta misma medida es propuesta por otros grupos el año pasado para las ordenanzas, y en aquel momento el gobierno municipal la rechazó. Entonces, claro, la pregunta que se va a hacer, que se ha pedido popular, es muy clara, señor alcalde. Usted, entendemos que mañana pues, se va a dirigir a los vecinos para decirles que a aquellos vecinos que tengan la segunda vivienda de su residencial, va a decir que les va a cobrar ese 50% de recargo en el impuesto, en el IBI, de naturaleza urbana.
entendemos que lo va a hacer, porque lo que no entenderíamos es que aquí salga aprobado esta modificación y que simplemente la deje ahí, como decía algún portavoz, y no se mueva, porque entonces no entendemos por qué la aprueban. Nosotros tenemos claro que si la aprueban es porque van a hacer efectivo ese recargo del 50%, que esa es otra, ¿cómo lo van a hacer efectivo? Si no hay un texto que refrende la aplicación de este recargo. Porque sí que hay un texto del 2004 donde aparece que se puede introducir o incluir unas ordenanzas, pero no se puede aplicar. De hecho, dejaba esas dudas de cómo definir realmente lo que era una vivienda vacía y de cómo aplicarlo. Con lo cual, la pregunta es, ¿usted realmente lo va a aplicar, señor alcalde? ¿O simplemente lo aprueba como condicionante porque lo presenta algún grupo y ahí va a quedar? Porque eso, evidentemente, es una respuesta que debemos de saber, no solo los grupos que estamos aquí, sino también los vecinos que se van a ver afectados por este incremento del 50% en su recibo del IBI y que tengan viviendas de uso residencial. Es una respuesta que evidentemente queremos saber todos. Lo hizo también el Partido Nacionalista. ¿Va a ser una realidad o va a ser solo de cara a la galería? ¿Qué es lo que va a hacer? Porque yo entiendo que también, lo que estaba diciendo, no solo se exige una explicación de cara a los grupos de la corporación, sino de cara a los vecinos. ¿Qué va a hacer, señor alcalde? De momento nada más. Por todos. Creo que xa rematou Sí. despois se quere unha explicación. Sí, vale. Sí. Ben, con respecto á última pregunta que dicía usted, non nos vamos a remitir o que dice o texto da proposta. O que dice. Dice o que dice. E vamos a aplicar o que dice. Con respecto aos presupuestos, acaba de falar dos presupuestos, bueno, evidentemente tendremos que ter datos, non solamente o Concello de Betanzos, sino outros concellos. Tendremos que ter datos da regla de gasto, tendremos que ter datos de ingreso do Estado, porque neste momento, pues, debido ás circunstancias que todos conhecemos, pues efectivamente nos temos. Bueno, dice usted que non sabía se tiñamos intención de facer esta rebaixa de 0,48 a 0,47. Mire, realmente se non tuviéramos intención de falar cos grupos, de tirar este tema, pues realmente non bucaríamos, non convocaríamos a xuntanza, simplemente nos quedaríamos aí, entraría en vigor 0,48 a principios de ano, porque non habría ninguna variación. Así de sencillo. Fala de Betanzos Novo das ordenanzas, pois efectivamente aquí falamos de máis ordenanzas. E creo que efectivamente que son ordenanzas, moitas delas, a gran maioría, que non son anuales, non teñen a premura desto. Eu creo que non solamente se debe falar desto, sino que eu creo que o máis convinte é que por parte dos portavoces ou que eles desinen ou que desinen os grupos de xuntarse e revisar as ordenanzas. Revisar as ordenanzas, todas as ordenanzas. Porque en moitos casos, pois ano tras ano se ponen seguindo o sistema do IPC ou o sistema de conxeladas e veres aqueles, como habíamos falado, das barracas, como habíamos falado do tema da feira medieval, como habíamos falado de outras cousas, das feiras incluso, e, pois, en algúns casos, habrá que axustalas á baixa ou axustalas á alta, non? Creo que sería conveniente. Con respecto ao que o tema que dice aquí da Iglesia, mire, sinceramente, o Concello de Betanzos, por exemplo, procurou aquilo que entendíamos e que entendían os técnicos que estaba fora do concordato, pois evidentemente aplicar a normativa que nos entendíamos que había que aplicar. Pero mire, estamos nun estado de dereito, evidentemente. Recientemente, pois, o Concello de Betanzos aplicou no inicio, pois, concretamente a construción dun aparcamento, pois, o imposto correspondente, produciuse un contencioso e o contencioso dice que hai que devolver esos cartos. É dicir, precisamente se firmou hoxe o ingreso dese ICIO e por unha sentencia. É dicir, o Concello de Betanzos, o que fan os técnicos do Concello de Betanzos, o que fai o grupo de goberno é aplicar a normativa estrictamente e, evidentemente, a veces as normativas ou as interpretacións saben que poden non coincidir e para iso estamos nun estado de dereito e para iso deciden quen decide. Con respecto fala ao Concello de Zadorís, pois non, descoñecemos efectivamente o Concello se viu afecto por unha regularización catastral que se viu afecto ao Concello de Betanzos e outros concellos. Non descoñecemos en este momento e realmente, mire usted, intentamos por todos os medios ter datos e non fomos capaces de conseguirlos, porque se non era máis fácil poñer datos encima da mesa,
poñen datos encima da mesa e todos tendríamos datos para poder dar. Pero nin os técnicos, nin os políticamente, somos capaces de conseguirlos porque non os teñen. Así de simple e claro. E nos dicen que hasta posiblemente hasta marzo, febreiro, finales de febreiro ou marzo, porque non estarán os datos á disposición, o cual, evidentemente, pois tamén é unha problemática e unha problemática para o Concello porque estamos traballando un pouco a cegas. Ben, señor secretario, que somete a votación que a petición do Partido Popular de que o punto primeiro na proposta se voten independentemente o punto 1, a reducción do tipo de gravamen, e o punto 2, a regulación do recargo. Me parece que era así, perdón un pouco. Sométese a votación o punto segundo, modificación da ordenanza fiscal número 25, reguladora do imposto de bens inmobles. Punto primeiro A, votos a favor. Unanimidade. Punto primeiro B, votos a favor. En contra. Ben, se aproba cos votos do Grupo Socialista, Grupo de Betanzos Novo, Grupo Nacionalista, Grupo de Betanzos en Común e o voto en contra do Partido Popular. Ben, antes de terminar o pleno, pois quero agradecer aos distintos grupos, concellais e portavoces, pois a disposición que houve para sacar este... Se entiende que están incluidos. Segundo, tercero y cuarto punto. Ah, perdón. No, pero se entiende que están incluidos en el primero. Se entiende que está aprobado. Solo se sacó la segunda de ahora. Se apartou unha parte. Los otros que son comunes, los Ah, puntos son comunes a cualquiera de los dos, entonces se entiende que está Sí, aprobado. vamos, Está non lo en el entendía así, pero bueno. Sí, se entiende todo aprobado. Ben, pois entonces vamos. Termino, vamos, agradecéndolle a todos os concelláis, concellallas, os portavoces, pois a disposición que houve para sacar este plenario. Moitas gracias. Pues,